Nunha familia de labregos que practicaban unha agricultura de autosubsistencia, onde o idioma predominante e omnipresente era o vello galego oral non normativizado, abundante en geadas e hiperenxebrismos. Ao lado do cal o castelán era coñecido rudimentariamente polos meus antergos como lingua respectuosa de relación coas autoridades e coas persoas extrañas. Fun escolarizado en castelán, como era habitual entón, nunha pobre escola de aldea unitaria e mixta, mais en que o mestre amosara o máis mínimo desprezo respecto da fala dos labregos, cos que mantiña intensas e amigables relacións, e tamén cos seus alumnos galegofalantes. Como a miña familia mantiña entón frecuentes relacións coa do mestre, que actuaba tamén como unha especie de conselleiro rural, notario privado e enfermeiro en toda a aldea, os dous idiomas galego e castelán convivían entón pacífica e armoniosamente en min e no mundo rural no que vivía. Paradoxalmente, a lingua de prestixio, de relación coas autoridades, era mal coñecida e cruelmente utilizada polos campesiños, mentres o galego, que os labregos manexaban con desenvoltura como lingua propia de instalación, atopábase limitada á expresión oral. Na escola, ata os 11 anos, eu aprendín ben os rudimentos do castelán e coñecía ben igualmente o galego, aínda que non sabía escribilo. A oportunidade que se me ofreceu de dedicarme a ulteriores estudios levoume fora de Galicia, a terras meseteñas. Alí fun sometido a un proceso de inmersión total no castelán, como era lóxico por razóns xeográficas, e xerouse inconscientemente dentro de min un certo complexo respecto do galego que empecé a considerar como unha lingua arcaica e propia de labregos. Cando regresei de novo a Galicia, xa en plena xuventude, tiven verdadeiros problemas para reconciliarme co galego. Seguín máis dun ano falando exclusivamente castelán, actuando como unha persoa allea ou como unha especie de señorito dentro da propia comunidade rural galegofalante. Por fin, pasado un tempo, e non sen grandes dificultades sentimentais, volvín a retomar o uso do galego, que compaxinaba co uso do castelán cando empecé a actuar profesionalmente, segundo se tratase de situacións privadas ou públicas. Practiquei por sistema o bilingüismo, pero era evidente que había unha certa dicotomía no uso dos dous idiomas. Un certo salto na miña vida deuse anos máis tarde, cando marchei ao estranxeiro para ampliar estudios. Alí, en Italia e Francia, empecé a interesarme máis fondamente polos problemas de Galicia, non exclusivamente pola lingua. A distancia da terra, o encontro cos emigrantes en París e o contacto en Roma cos amigos Xoán Trillo e Martiño Montero Santalla, musicólogo e lingüista respectivamente, despertaron en min unha especie de fervor místico a propósito dos dilemas culturais e sociais que esgazaban entón a Galicia. Ao regresar de novo a Galicia, en 1971, a problemática demográfica, cultural e social de Galicia estivo frecuentemente presente nos meus artigos e escritos. Produto desta toma de conciencia da problemática de Galicia, publiquei en 1979, logo de varios anos de demora debido á censura franquista, o libriño Galicia, conflicto e supervivencia, de Edicións Castrelos, que incluía unha ampla serie de entrevistas a figuras políticas da época dos inicios da transición en Galicia. Aproveitando un ano sabático, escribín e logo publiquei, xa nos derradeiros anos de fin do século XIX e comenzos do actual, unha triloxía de estudios documentais
sobre a Galicia do século XX, anterior á Guerra Civil, 1930-1936. Perdón, 1900-1936, que versan respectivamente sobre emigración, demografía, prensa e sociedades de instrucción, sempre referidos a Galicia. Antes e despois publiquei tamén ensaios en castelán, xeralmente sobre cuestións históricas galegas, como é o caso de La Iglesia en la Galicia contemporánea, 1931-1936, da editorial Acal, publicado en colaboración con Francisco Carballo. Nunca deixei de escribir artigos sobre Galicia en diversas publicacións, en galego e en castelán, e actualmente sigo colaborando regularmente en galego na revista local A Taboada, editada por senllas organizacións culturais dos concellos de Cuntis e Moraña. Considérome un escritor bilingüe e elixo escribir nunha lingua ou noutra non en función de prexuizos, senón do tema escollido e dos destinatarios. Estimo o galego e a súa validez universal para a expresión científica literaria sen prexuizos, mais non me agradan as modificacións lingüísticas introducidas por motivacións políticas. Son remiso a aceptalas porque sei que moitas delas non serán xamais asumidas pola maioría do pobo chamado a perpetuar o idioma. Non son pesimista sobre o futuro do idioma galego e creo que este está negativamente máis condicionado pola decadencia demográfica de Galicia que polas porcentaxes máis ou menos igualitarias das materias impartidas no sistema de ensino en galego ou en castelán. O ideal é que os alumnos abandonen os estudios sabendo manexar con destreza un e outro idioma. A elección posterior dun ou doutro, así como a sabia combinación dos dous, é unha función da súa liberdade persoal. A hexemonía do galego sobre o castelán pode ser mesmo un obxectivo desexable, mas non se pode impoñer por lei á sociedade e nos medios de comunicación. Pode regularse dun xeito razoable no ensino. Atribúo ás linguas unha dobre función social, actuar como signos de identificación cultural ou étnica, pero tamén servir de canle de comunicación entre persoas, grupos e sociedades. Considero que ambas funcións non son separables. O contrario conduciríanos a un fundamentalismo lingüístico que eu non profeso nin comparto.